e como non tamén do cuidado dos nosos participar nesta clausura deste primeiro foro que esperamos que menos son el tiempo tiene un período euros no caso destas entidades de economía social. O Día Internacional da Muller Rural penso que non solamente ten como objetivo, por suposto, recoñecer que apuntábanse nas mesas, a necesidade de nomear moito por encima para que vos quededes con elas. Da tarde, que comenzaremos ás 4 da tarde. Pois é unha honra para a Consellería de Emprego e de Igualdade estar hoxe aquí clausurando esta xornada, este foro sobre a muller rural que leva a cabo a Asociación Mulleres de Seu en colaboración con CLUN. É a primeira edición deste foro, pero esperamos realmente que continúe a súa andadura moitos anos máis, porque é unha actuación fundamentalmente de visibilización no Día da Muller Rural, de o papel protagonista que teñen as mulleres dentro do mundo rural, e particularmente en Galicia, cando o 97% do noso territorio é rural. A Consellería de Igualdade considera básico e fundamental accións de visibilización das mulleres no rural. Estamos traballando e conxunto juntamente ademais coas asociacións e as federacións galegas para continuar formando as mulleres do rural, para continuar potenciando o seu avance nos postos de estrutura, nos postos de liderado nas empresas e nas explotacións agrarias, porque entendemos que o avance económico, o avance laboral e o avance social da nosa comunidade autónoma pasa realmente porque as mulleres do rural, que repito, conforman 97% do noso territorio, avancen e sexan realmente protagonistas na vida na comunidade de Galicia.